E dicíamos que intentábamos subir ao terceiro andar para falar con esos familiares del, conseguímolo. E eu que imos facer neste momento, en directo voulle pedir ao noso compañeiro cámara, a Iago, que agarde abaixo. Fixadevos como está este acceso prácticamente imposible, dado esa cantidade de refugallos que, como dixo José Antonio, acumulan os veciños de arriba, que veñen sendo os seus propios curmáns. Imos intentar falar con eles en directo para coñecermos a súa versión. Sabemos que, polo menos, hai unha persoa na vivenda. Hola, boas. Hola, somos do programa Hora Galega, Televisión de Galicia. Intentamos coñecer esa versión porque o que denuncia José Antonio é que precisamente xusto onde estábamos na conexión anterior, debaixo de nós agora, unha serie de obras que, polo que denuncia José Antonio, acometeron os seus curmáns. Hola, boas tardes, somos Hora Galega, Televisión de Galicia. A nosa cámara aberta neste momento no barrio de Lavadores en Vigo. Non responde ninguén. Bueno, regresamos abaixo. Dicíanos José Antonio que precisamente son destelle e algunha cometida máis sobre estas escaleiras as que fan. José Antonio, acompáñanos agora, non tivemos éxito en coñecer a súa versión. Se ti foses nós neste momento e puideses falar con teu curmán, coas dúas persoas que nos dis que residen aí, ti o primeiro que lle preguntarías? Por que non ejecutan sentencia, por que non lle poñen un recogeaguas polo menos o tellado para que non siga caíndo agua para baixo, por que non adecentan a vivenda que está toda... Vou non lembrar agora, ben por este lado, por se a posibilidade de que os teus curmáns, son dous os que residen aquí, estén a verlos agora a través da Televisión de Galicia. A nosa cámara aberta está aquí ás portas da vosa casa familiar, digamos, non, con varias vivendas, para que nos atendan e dean a súa versión. Quería ver agora que alguén abría a porta. Un momento, vou intentar... Hola, boas tardes. Non. O tellado que vemos na parte, o antigo tellado, agora non hai nada, só hai unha chapa de uralita, por aí comezou todo. Sí, efectivamente, un derrumbe, e bueno, ahora han puesto unha uralita, pero que, bueno, metálica, unha estrutura metálica, e sin recoge aguas totalmente, cae agua na terraza, e a partir de aí ven toda esa filtración que nos amosabas hai un momento. A que responde? Porque te imagino que saberás, todos estes refugallos, restos de metálicos, de quentadores, de bicicletas... Me gustaría preguntarlo, eu penso que é unha cousa para que eu non poda vender a vivenda, a miña ilusión é vendela... Unha maneira de extorsión. Efectivamente, extorsionar para que eu non poida vender, porque isto é insoportable. Eu xa non sei se dar parto seprona ou facer limpiar a vivenda, porque o entorno é imposible. E agora non vives aquí xa desde hai... Non podo. 3 anos, sí, non? Mais ou menos? Desde o 23, desde o 23. Ti volverías vivir aquí? Si pudese acondicionar a vivenda, pintala, pola bonita, quitar toda esta atrapallada aquí, posiblemente vería, pero a convivencia con esta xente non é posible, é moi mala, moi mala. Volvo dicir, antes de que rematemos, temos a nosa cámara aberta, Hora Galega en directo, aquí no barrio de Lavadores. Se nos están a ver os curmáns de José Antonio, que residen neste primeiro andar, gustaríanos coñecer a súa versión sobre este conflito, porque só coñecemos a versión sentencia tamén agora do 6 de outubro, de por medio vamos falar dela un momento incumplida, recibida, iso sí, sentenza formal, coa súa resolución judicial. Estamos aquí para coñecemos a súa versión. Dúas cousas claras que recolle esa sentencia. A que os obriga? Os obriga a impermeabilizar estas escaleiras máis a terraza superior para que a agua non filtre para baixo encima da miña cociña. Pero polo que vemos é imposible. Está todo... Grazas, José Antonio, por contarnos todo o que nos contaches. Mantemos a nosa cámara aberta aquí por se nos queren dar a súa versión, e unha situación moi delicada que sofre José Antonio, na que foi a súa casa na que medrou, que se fai ainda máis grave porque os veciños son os seus propios curmáns. Directo ata Vigo con esa cámara aberta. Emilio, creo que estás con José Antonio e creo que xa podemos entrar para ver como está esa casa e preguntámosche, por que está así, que pasou?
podemos acceder a esa vivenda, vamos a buscar esas respostas, como os decías, Espiño, pero primeiro, José Antonio, antes de que entremos, é a túa casa, pero podemos deixar moi claro que ti non podes residir aquí por un conflito que se remonta anos atrás, non podes vivir. Non podo vivir nela porque teño a cociña chea de agua, Ímolo ver muebles agora, destrozados, se che parece, visto ese titular, entre con nos, porque o que está agora a mosar o noso compañeiro Iago, operador de cámara, é parte dunha das leas dos conflitos que hai entre os residentes, entre José Antonio do Baixo, onde estamos agora accedendo, e os lexítimos herdeiros dese primeiro andar que enfocaba agora o noso compañeiro, esa unha serie de reformas de obras que alteraron mesmo, denuncia José Antonio, e hai sentenza que así o indica, que provocaron mesmo, dicimos, reformas sobre a estrutura da vivenda, o cual é moi perigoso. Isto é o que ti denuncias. Sí, efectivamente. Teño unha terraza superior que me está infiltrando agua para baixo, e, bueno, é o tercer falso teito que cambio. Acaban de escoitar ben os nosos telespectadores e as nosas telespectadores. É o terceiro falso teito que cambias en cuestión de canto tempo? En cuestión de, pois, desde o 2023, esperando juicio, saleu sentencia, pero non dan reparado, entonces, pois, isto sigue igual. Para que o entendan tamén que nos vedes das casas, eses caldeiros, agora dirán, bueno, hai auga, claro que sí hai auga, pero vai navaleirando José Antonio, o último caso foi onte, non? Que estaba como mediado aproximadamente. Mediado, sí, estaban os capachos, tanto de abaixo como de arriba, mediado, e, bueno, teño que vir a cambialos cada vez que chove. Que che din as persoas que residen no andar superior, que son os lexítimos propietarios, e ollo a cuestión que aquí hai lea familiar, porque son familias, sodes curmáns. Sí, somos, primos, entón, pois, que che din bueno, cando lle reclamas? Que non van facer nada, que non fan nada, a sentencia está incumplida, non fan nada, ni me deixan facer a min tampouco, porque eu podía reparalo, pero non me deixan acceder á súa propiedade tampouco, ni me deixan reparar, nin eles reparan. É a casa na que ti naciches, medraches, viviches aquí máis de medio século. Agora o vela así, e froito polo que ti denuncias da acción duns familiares? Pois caime o alma aos pés mirala así, e, bueno, parece mentira que sendo primos como somos e tal non hai un acordo para arreglar, total é unha división horizontal que non temos, eles non falan, non facemos nada. Importante porque agora, na imaxe que ven dese falso teito, pero se ven todo ao redor aquí, José Antonio, confírmanos, todo o que vemos aquí ao redor, evidentemente había mobiliario de cociña que tiveches que tirar, froito do que estragou esas filtracións. Sí, todo agua que eulle por riba, entón, pois, del fixo, había muebles empotrados, a nevera empotrada aquí neste hueco, e, bueno, me desfixo todo totalmente. Dime, Espiño. Estamos aquí impactados, como está esa cociña, estamos coitando a José Antonio con moitísima atención e acaba de falar duns veciños de arriba como presuntos culpables que ademais son familiares. Non sei se hai posibilidade, Emilio, de podermos subir e intentar coñecer esa xente. Consideramos esa posibilidade, sempre tratamos de facelo, contrastar, buscar todas as versións, neste caso, ademais, algo que consideramos especialmente grave, sendo dun núcleo familiar e sendo, ademais, do que vemos as consecuencias mesmo estruturais, sentenza de por medio do 6 de outubro, sentencia incumplida por parte, bueno, pois das persoas acusadas, neste caso dos curmáns de José Antonio. Imos, se che parece, José Antonio, dentro duns minutos intentar falar con eles aquí no programa. Son dous curmáns teus, son irmáns entre eles, residen aí, e dentro duns minutos imos intentar coñecer a súa versión, se asumen as responsabilidades ou se dan algún tipo de elemento máis sobre o que nos acabas de contar. Gracias, José Antonio, en directo na Hora Galega. Volvemos nuns minutos intentando falar con eles. Veña, pois deixamos aí a nosa cámara aberta.